Moi bo día, querida xentiña de Polo Mundo Adiante. Eu son unha persona a que lle encanta todo tipo de plantas e flores, pero as suculentas teñen un aquel especial de non sei que me atraen especialmente, que me gustan moito. Non é que requiran moitos cuidados, pero son totalmente diferentes os cuidados a calquera outra planta e son cousas que hai que ter en conta porque senón non sobreviven. Vou a cambiarlle a terra a estes bancales que teño aquí, que vos vou enseñar agora, que son solo de suculentas, e vou vos a dar 4 truquiños para que teñades en conta, para que sempre teñades unhas suculentas bonitísimas. O cactus é un tipo de suculenta. Non todas as suculentas son cactus, pero sí todos os cactus son suculentas. As suculentas teñen como se fosen follas que é donde jardan a súa reserva de agua. E os cactus non teñen follas. Bueno, aínda que hai quen di que as mismas espiñas fan como se fose a función das follas. Todas as familias estas das crasas que acumulan a súa agua no interior, o sea, nas follas, no tronco ou nas raíces, os coidados son basicamente iguales, aínda que hai miles de clases diferentes de especies que teñen pois características diferentes, que florecen uns na primavera, outros no inverno. Se están, por exemplo, dentro da casa, tendelas que sacar a unha ventana ou así para que lle dé o sol diariamente. O máis importante da súa terra é que sea moi poroso, que enseguida se drene, non soportan para nada o encharcamento e non necesitan abono, e moitísimo menos o nitrógeno. Si comprades terra, digamos, non? Terra que ben preparada en sacos e así, para plantar as vosas suculentas, tendes vos que fijar que a cantidad de nitrógeno que ten esa terra non supere ao potasio e ao fósforo, porque o nitrógeno non o necesita, cría suculentas fofas, flácidas, perden a forza e morren. Entón, ten que ser un substrato pobriño de todo. Canto menos nutriente teña, mellor. Para abonar, digamos, as suculentas e os cactus, non pode ser nunca cando esta planta está, digamos, en letargo, non? En repouso, que é como no inverno, pero non todas, porque hai nas que no inverno teñen moita actividade, senón cando non están na súa etapa de floración, pero por norma general, no otoño e no inverno vámolas a deixar tranquilas, e na primavera sí que podemos abonalas un pouquiño, porque non necesitan apenas nutrientes para ser fermosísimas. Tampouco nos podemos chalar ca cantidad de agua que llevamos a botar. Si están en fora, como eu teño estas, eu xa non as rego prácticamente nunca, en todo o ano. Ás veces no verán, ao millor botolle un pouquiño. Si fai moitos días de moito sol ou así, regos un pouco. Pero o resto do ano non lle fai falta. Se as tendes dentro da casa, hai nas que regar solo cando o substrato, o sea, cando a terra estea seca, cando non teña nin jota de agua, hai nas que meter en agua e sacala e, por suposto, deixala escorrer. Outro error moi común é poñerlle aos cactus de maceta, poñerlle un platiño por abaixo. Iso é terrible, porque a agua que lle vai a escorrer vai a quedar no plato, e se queda no plato, o substrato en contacto ca agua vai a estar seguido absorbendo agua, e iso vai a matar tamén os vosos cactus e as suculentas todas cantas teñades. Así que o do platiño debaixo das macetas non é tampouco moi boa idea. As suculentas poden ser plantadas sin problema ningún na terra da horta,
sempre e cando non a abonemos, porque se é terra da horta, ten abono suficiente por anos. O que pasa que cando eu fixen estes bancales solo para as suculentas, collín unha terra, pero truxen a canda esa terra unhas sementes dunha planta que é malísima de quitar, que aquí lle chamamos os chuchameles, e non dou acabado de quitala. Entón, por iso teño que vaciar outra vez os bancales das suculentas e prepararlle unha terra mellor. Ten unha raíz tan grande e tan mala de quitar e nace por millóns, así que isto non pode ser. É unha planta que se come. Isto cómese así. Está entre dulce e agrio. Mastícase e chúpaselle o zumo que ten en dentro. O primeiro que vou facer é arrancar con moito coidadiño todas as plantas. Vou aproveitar tamén para darlle unha boa limpeza a todas as plantas, ou sea, quitarlle as follas vellas, aproveitar e quitarlle ben todo o meu problema, quitarlle ben das raíces. Se o quero evitar para sempre, teñolle que quitar ben todas estas, co cal teñolle que sacudir moito a terra. Vedes que ainda hai por aquí sementes desa plantiña? Maléfica. Pois teño que limpiarlle ben as raíces. Como as suculentas son moi difíciles de limpar se se lle mete terra en dentro das follas, o mellor é ter un caldeiriño de agua ali ao lado e sacudilas dentro da agua para que queden limpiñas. Hai suculentas que botan os seus fillos aquí na parte de abaixo. Con coidadiño, quítanse e estes pódense plantar. E outro xeito de reproducilas é quitándolle as follas con moito coidadiño, solo pousándoas así na terra e deixándoas estar, conseguiremos novas suculentas. Este é un árbol de jade. O jade é unha suculenta. Como tal, bueno, pois reserva agua no seu tronco e nas follas. É unha planta que está relacionada co amistad. Dice que cando tes un árbol de jade e tes unha nova amistad, tes que quitar un cachiño, cortalo e regalarlo a esa nova amistad. Mentras a amistad perdure, o jade vai a crecer fuerte e bonito. E canto máis floresa, máis bonita e máis grande será a amistad e o vínculo que che une con esa persona. Esa é a parte mística. E tiña nunha maceta. Que pasa? Que me dei conta, fai uns días, que unha das gatiñas miñas, querida ela, íbame mexar a maceta todos os días. Cando me din conta, o jade xa estaba dañado, moi seriamente dañado. Eu espero recuperalo, pero, como vos dixen, as suculentas non soportan ben o nitrógeno. Non soportan ben, non o necesitan para nada. O pis, a orina, o 90% da orina
é nitrógeno. Para outras plantas pode ser fabuloso, porque axudan a enraizar, axudan a que a planta colla forza para poder florecer e botar frutos, flores bonitas, pero neste caso as suculentas vaille fatal, asesinas lentamente. Os gatos son animales de costumbres e como vayan a un sitio a mexar ou a cagar, despois van sempre. E o tronco xa estaba, pois, medio podrido. Este é o que lle fai o nitrógeno ás suculentas. A blandas morren, pudren. Entón, cortín outro cacho máis de tronco hasta encontrar o sitio sano. Bueno, tuve que sacrificar a mitad do tronco do meu árbol de jade, pero cheguín a unha zona que está bastante limpa e curada. Espero poder logralo. E xa que que estou poñendo aquí os bancales estes das suculentas ben, pois vou a trasladar para aquí. Dóeme moitísimo que o meu árbol de jade estea nestas condicións, porque ten moitos anos. Pero, bueno, por outra parte, podo vos mostrar que é o que lle fai o nitrógeno ás suculentas, e porque é tan dañino para elas. Quedan así, chúchanse, quedan blandas, flácidas, van pudrindo por dentro, e cada vez as follas son como máis pequeniñas, e cando te queres dar conta está toda podrida por dentro. As suculentas se enraízan moi pouquiño, así que non é que lle faga falta moita cantidade de terra. Con 15-20 centímetros, por si algunha enraíza máis que outra, van máis que sobradas. O seguinte que hai que facer é quitar a terra onde teño o problema, así que vou a quitar polo menos unha capa así de terra para rellenala despois. Agora, para axudarlle a un bo drenaje, vou a botar un pouquiño de gravilla fina, unha capiña. En riba da gravilla vou a colocar unha malla antierra. Agora, por encima da malla, vou a botar outra vez unha pouca gravilla. Agora vou a facer a mezcla para fabricarlle un sustrato. O mellor que ten que ter o sustrato das suculentas é un bo drenaje. Dá igual que sexa con esta gravilla, hai 1000 maneiras de aportarlle drenaje e fluidez á terra. No mercado hai moitísimas cousas, perlita, vermiculita, pomita, todas esas cousas que lle van a aportar drenaje á terra. Eu vou a botar esta gravilla, vou a tamén a botar unha parte de area, ou sea, unha parte de gravilla, unha parte de area, unha parte de compost, do meu, do que fixen eu, 3 partes de corteza de pino desta que é máis triturada, e 3 partes de sustrato deste feito baixo en nitrógeno, porque nitrógeno, non. E tamén lle vou botar un pouquiño desta perlita. Solo me queda repetir o mismo procedimento nos outros 3 bancales de suculentas. Mais pa adiante, heivos de facer un vídeo antes do verán para enseñarvos como fago eu para abonalas, que ten que ser moi pouquiño. Pero quería pedirvos un favor antes de marchar. Aquí xa atendo eu, non fai falta que me veñades a axudar,
Pero se me queredes axudar co canal para poder seguir facendo vídeos e que o canal siga crecendo, non marchedes sin darlle ao like e suscribíndovos se aínda non estades suscritas. Esa sería moi guai que compartirades os vídeos. E nada máis, coidádevos, portádevos ben e sede felices.